Outro tema que é de actualidade é o tema do fondo estatal de inversión para os concellos, os famosos 8.000 millóns de euros, dos que ao Concello do Barco lle corresponden en función da súa poboación 2.467.000 euros, en números redondos. Dende o primeiro momento que se convocou, que se fixo público a intención do Goberno de poñer estes cartos a disposición dos concellos para obras novas, obras que non estiveran, que non aparezan nos orzamentos de 2009, nós pusémonos a traballar. Eu o mesmo venres pasado xa, unha vez que se sabía fehacientemente que o Consello de Ministros aprobara este Real Decreto, aínda que non estaba publicado, xa estiven en contacto cos técnicos municipales para comezar a pensar que obras ou que tipo de obras íbamos a solicitar dende o Barco. Partíamos de unha premisa, ou partimos dunha premisa fundamental. Esa premisa era que estas obras non foran unha serie de obras dispersas por toda a xeografía do Concello, que realmente non tiveran ao final das mesmas ningún resultado visual para os veciños do Barco. Nos queríamos que foran obras emblemáticas, obras que perduraran na mente dos veciños, como estas obras fixéronse co plan do Goberno Central, co plan ideado, neste caso, polo presidente do Goberno. Entón, nese sentido, despois de falar cos técnicos municipales, decidímonos fundamentalmente por dúas liñas. Por un lado, recuperar patrimonio, recuperar zonas históricas do Barco, recuperar zonas emblemáticas. En ese caso, entraría a urbanización da Rúa Real e San Roque, como ben sabedes, xa temos uns proxectos máis ou menos pactados coa Consellería de Política Territorial, que sería o inicio da Rúa San Roque hasta a Praza das Airas, e ca Consellería de Vivenda a Praza das Airas e máis a Praza Maior. Por lo tanto, esas dúas zonas ou tres zonas as reservamos para esas consellerías, porque hai un compromiso e non ten sentido perder ese compromiso. Pero o que eu digo é que sería, cando digo a Rúa San Roque e a Rúa Real, sería dende a Praza das Airas ata a Praza Maior. E a Rúa San Mauro, cun importe de 92.000 euros. Introduciríamos tamén aquí a Rúa Pérez Lista, que é un pouco a entrada do casco vello dende o centro do Barco e que se atopa en malas condicións, tamén a urbanización total da Rúa Pérez Lista cun importe de 250.000 euros. E, finalmente, eu diría que a guinda que vamos a poñer neste pastel de urbanización de zonas emblemáticas sería a urbanización da Plaza Otero Pedrallo de Viloira, a urbanización e transformación integral da Plaza Otero Pedrallo de Viloira, cun importe importantísimo, porque vai ascender a 716.000 euros. Pero o outro sería arranxar os accesos aos núcleos rurais. Es decir, acondicionar e remodelar os accesos aos núcleos rurais. Non a todos, evidentemente, porque non dá, pero sí a case todos. Esta remodelación implicaría ensanches donde fora posible, sobre todo as estradas que van a dar a moitos povos son en moitos sitios estreitas e ás veces ten dificultade para cruzarse os vehículos, pero si hai zonas onde se poden facer ensanches para que un se aparte, en fin, cousas desas. Arranxar as cunetas, facer cunetas de formigón naqueles sitios onde sexa necesario, porque hai zonas onde, se non se pone unha cuneta de formigón, dura pouco a cuestión. Facer
lo que se chaman pasatubos, es decir, dirixir as augas aos caborcos, etcétera, etcétera, para que non causen estragos nas propias estradas, e, finalmente, dotarlas dunha capa de aglomerado. Isto vai a suponer un antes e un despois, evidentemente, nos accesos aos pobos. Concretamente, as que temos planificadas serían as seguintes. Dúas que son casi urbanas, porque por estar no núcleo do barco, pero que necesitamos meternos en elas porque o obradoiro de emprego na finca da Cruz precisamente produce un ensanchamento, se ensancha a estrada, e, polo tanto, queda aí un trozo que quedaría de terra ou, en fin, en malas condicións. Por tanto, sería a Rúa Cruz, e xa que facemos a Rúa Cruz hasta a Rúa As Covas, pecharíamos ese circuito baixando hasta a Carrúa, arranxando toda esa zona. Haríamos o acceso ao polígono dende Viloira hasta o propio polígono, que tamén é unha estrada moi transitada e que, ademais, a mellora nesa estrada favorece ou vai a favorecer non só o acceso ao polígono dende Viloira, sino que, ademais, vai a favorecer o acceso aos veciños de Vales ou Cesures, que van por aí. Vales e Cesures e Santa Mariña, quero recordar que se asfaltou este ano os accesos na súa totalidade. Arranxaríamos tamén ou acondicionaríamos o acceso ao Castro de Vilariño, 162.000 euros, porque, ademais, esta estrada iríamos hasta Castro e dá acceso a dous pobos, non só a Castro, sino tamén a Vilariño. E, ademais, permítenos mellorar sustancialmente o problema da baixada das carriláns, que, evidentemente, faise por esa estrada, en estes momentos ten problemas de solo, non? Despois arranxaríamos tamén o acceso a Soulecín, dende Viloira, dende a estrada que va dende Viloira a Soulecín, el acceso a Vilanova, acceso por las Gulpilleiras, e o acceso a Saguaza. E, ademais, faríamos a primeira fase da Rúa As Escolas en Éntoma, que é unha traza urbana, pero que se atopa en moi malas condicións e que, ademais, dáse a circunstancia de que nesa rúa existe unha bodega, e, polo tanto, parece lóxico dignificar o acceso ás bodegas que temos, arranxar o acceso ás bodegas que temos no concello. E, seguindo con esta política que non se detén eiquí, senón que vai a continuar de arranxo das estradas de acceso aos pobos, xa podo adiantar tamén que a obra de plans provinciais que vamos a presentar este ano será o acceso dende Veiga de Cabo ao Castro, co cual tamén outro núcleo rural quedaría ao longo do ano totalmente arranxado o acceso. A maiores, meteríamos a calefacción do pabellón de Calabagueiros, cun importe superior ao que pensábamos, o que traballábamos, o que tiñamos no proxecto actual, que era de preto de 80.000 euros, imos a investir 125.000 euros. E van a quedar con calefacción absolutamente todas as dependencias do concello. Despois vamos tamén, dentro do medio rural, a TDT e o apagón analóxico está aí. O Concello do Barco ten 3 repetidores propios do Concello, 3 reemisores, por decirlo así, propios do Concello, nos que hai que hacer unhas actuacións específicas para que, cando chegue a TDT, nesas localidades se poda ver. E, finalmente, tamén isto está pendente de consulta, nos entendemos que é unha inversión, pero, en fin, podería entender o Ministerio que é un equipamento. A nosa intención é colocar o último parque infantil que queremos colocar no Malecón, que iría na zona donde agora, na parte estreita, na parte máis próxima a Rúa Don Blanco, no Malecón, dun gran parque infantil, un parque infantil que temos presupostado en 80.000 euros, para que con eso, con 4 parques infantís, o Malecón realmente esté perfectamente servido
para os moitos nenos que hai no barco, non?